O cine galego puido disfrutarse en moitos rincóns do mundo, gracias aos nosos centros galegos. Por eso, nestes días, unha vez rematado xa o ano 2025, reunímonos a Secretaría Xeral de Migración coa Academia Galega de Audiovisual para ver como foi o ano. Excepcional. Melloramos moitísimo o número de espectadores, en torno ao 60%, e moito máis de 2.000 personas puideron coñecer o cine galego en Europa, en América e no resto da nosa península ibérica. Por lo tanto, eso anímanos a continuar. Anímanos a preparar xa unha nova edición para o ano 2026. Anúnciovos xa, despois da reunión mantida ca Academia Galega de Audiovisual, este ano 2026 volveremos a ter ciclo Mestre Mateo para disfrutar das finalistas, das nosas premiados e, por suposto, daquelas que gañen.